xa a categoría absoluta masculina, onde temos no primeiro caixón do podio a un dos dous clubes locais de hoxe. Terceiro clasificado, Club Náutico de Boiro. Pois o resto xa o sabedes. Primeiros clasificados, campións galegos, os anfitrións, Clube de Remo Cabo da Cruz. Agradezovos de novo a todos e a todas a vosa presencia. Gracias aos patrocinadores e administracións que fan isto posible e sobre todo